Significado e traballo a fondo cos permisos de ficheiro mediante exemplos. Neste screencast imos a facer un estudio do significado dos permisos cando se refiren a un obxecto que non é un directorio, por exemplo un ficheiro. Primeiro é interesante facer unhas observacións. Unha, os permisos dun ficheiro só controlan o acceso aos datos almacenados nese ficheiro. Non controlarían o acceso aos atributos do ficheiro, por exemplo, as marcas de tempo, os permisos, data de modificación, de acceso, etc. Que eso viría controlado polos permisos do directorio que contén o ficheiro. Primeira cousa importante a recordar. Análogamente, aplicado este mismo principio a un directorio, os permisos de un directorio, es decir, os permisos que ten configurado un directorio, só controlan o acceso aos datos, entre comiñas, almacenados no directorio, porque datos significa a listaxe de ficheiros e directorios incluídos nese directorio. Non controlarían eses permisos dun directorio o acceso aos atributos dese directorio, porque eso se controla con os permisos do directorio que contén o directorio do que estamos a falar. Ben, feitas estas observacións, pasaríamos ao exemplo número 1. Para este primeiro exemplo, iniciamos sesión como usuario 1 e creamos un directorio para probas, exemplos 2. Entramos no directorio e creamos un par de ficheiros. Teríamos este contido. Agora o que imos facer, en primeiro lugar, é eliminar todos os permisos dos ficheiros para outros. Para modificar os dos permisos podemos utilizar un carácter comodín, para modificar os dous ficheiros dunha solo golpe podemos utilizar un carácter comodín. Aí estaría. Entón agora temos que calquera outro usuario que non sea o propietario ou un membro do usuario 1 non tería ningún permiso. Ademais, podemos observar que para este directorio ten permiso de atravesar e lectura, por lo tanto outro usuario podería acceder para ver o contido. Agora pasamos á consola virtual número 2 e iniciamos sesión como usuario 2. Imos ao directorio home do usuario 1, en concreto a exemplos 2, e podemos observar que pode ver o contido. Agora imaginemos que vamos a ver se o usuario pode ler o contido do ficheiro. Permiso denegado, non podería. Vamos a comprobar se pode escribir no ficheiro. Concatenamos a texto 1, tampouco ten permiso de escritura. Se intentamos editarlo, texto1.txt, temos que nos dá que hai un erro de permiso denegado. Correcto. Así que sin un permiso de lectura non podemos facer nada sobre os datos dese ficheiro. Agora o que imos facer é modificar o permiso pasando á consola virtual número 1 e cambiamos o permiso con chmod para outros e damoslle únicamente permiso de lectura. Voltamos á consola virtual número 2, estaríamos como usuario 2. Agora ten permiso de lectura sobre ese ficheiro. Executamos, por exemplo, cat para ver o contido.
efectivamente, agora sí que podemos ler o contido. Editamos o ficheiro con Nano, podemos ver o contido. Se agora editamos o contido e metemos algo máis e queremos guardar os datos, con control O vemos que hai un permiso denegado para escribir no ficheiro, porque non temos permiso de escritura para engadir algo máis. Saímos do editor. Por último, facemos outra proba que sería tratar de engadir algo máis aos datos do ficheiro. Algo máis concatenado, é dicir, engadir o que xa existe no ficheiro, texto1.txt. Permiso denegado, porque non temos permiso de escritura. Isto sería o que explicamos sobre este permiso. Rematado o exemplo número 1, pasaríamos ao exemplo número 2 e exemplo número 3. Agora imos a comprobar o significado do permiso executar. Estamos no directorio /home/usuario1 /exemplos2. Temos o seguinte contido. Agora o que imos facer é copiar un ficheiro executable a este directorio. Por exemplo, podemos comprobar copiar o comando cat. Para saber onde se almacena cat, podemos escribir which espazo cat e indica que está almacenado no directorio /bin. Polo tanto, facemos un copy /bin /cat ao directorio actual, ponemos un punto, e agora teríamos aquí o executable. Podemos executar ese comando con ./cat para indicar que queremos executar o cat que está no directorio actual, e despois podemos poner texto2.txt. Efectivamente se executa. Agora o que imos facer, podemos comprobar que para o cat ten os permisos, copiouse do directorio /bin cos permisos que tiña R, X para outros. Ben, imos a quitar o permiso R deixando únicamente o mellor, primeiro quitamos todos os permisos. Ben, agora pasamos a consola virtual número 2, onde o usuario 2 ten iniciado unha sesión, atópase no mesmo directorio, o que vai facer é intentar executar ese comando. Permiso denegado, porque non ten permiso de execución. Os binarios, para poder executarse, necesitan, curiosamente, únicamente permiso de execución, non de lectura. Ímolo comprobar. Pasamos de novo a consola virtual número 1 como usuario 1 e cambiamos o permiso do comando cat chmod para outros, engadimoslle execución. Agora pasamos a consola virtual número 2. Podemos observar que xa ten permiso de execución. Executamos ./cat texto1.txt. Agora sí que funciona. O sea que un executable binario, é dicir, que non sea un script, o único que necesita para poder ser executado é permiso de execución. Agora imos a facer unha proba creando un script. Por exemplo, nano proba.sh. Comezamos con barra, co símbolo que ten que ter antes un script. E agora, por exemplo, o que vai facer é executar o seguinte.
Guardamos os cambios, saímos. Como estamos como usuario 2, non podemos guardar o script, porque non temos permiso de escritura sobre o directorio. Así que temos que crear ese script como usuario 1. Saímos sin guardar cambios, pasamos a usuario 1 e facemos o mesmo. Nano script.sh. O script ten que comezar con /bin/bash, que sería o binario que executaría ese script, e agora introducimos pois algo para executar. Guardamos os cambios, saímos. Vemos o resultado. Temos aquí un script que en principio ten únicamente permiso de lectura. Ben, imoslle dar únicamente permiso de escritura, perdón, de execución, para observar que para os scripts non abonda únicamente ter permiso de execución para poder executarlo. Pasamos a usuario 2, a consola onde está o usuario 2, temos aí que aparece en verde o script porque ten permiso de execución, e intentamos executar o script. ./script sh. Permiso denegado. Voltamos á consola virtual número 1, onde está o usuario 1, e executamos, damos os permisos aceitados, que serían lectura e execución. Voltamos á consola virtual número 2, observamos que agora temos permiso de lectura e execución, e intentamos executar o script de novo. Efectivamente agora xa se pode executar o script. Con isto remataríamos o exemplo 2 e 3. Rematado o exemplo 3, pasamos ao exemplo número 4. Imos agora explicar o significado do permiso W. Estamos na consola virtual 1 como usuario 1 no directorio de exemplos 2 e o contido directorio é o que aparece na pantalla. O que imos facer para explicar o significado do permiso W é crear un novo ficheiro de texto que se chama proba escribir txt, con 2 liñas de texto. Guardamos o resultado, saímos. Ben, temos agora o ficheiro proba escribir, o contido é probaescribir.txt, liña 1, liña 2. Modificamos o permiso do ficheiro para que outros únicamente podan escribir. Efectivamente, podemos observar que agora únicamente o permiso para outros é escritura. Agora pasamos á consola virtual número 2, estamos como usuario 2, se atopa tamén no directorio de exemplos 2, e o usuario 2 vai intentar ler o ficheiro. Primeiro con nano, podemos observar que non ten permiso de acceso de lectura a ese ficheiro. Saímos do ficheiro. Agora intentamos facer un cat, tampouco, permiso denegado, ou incluso coa trayectoria absoluta. Tampouco hai permiso, así que permiso de lectura non podemos ler o contido do ficheiro porque non temos permiso de lectura. Agora imos facer unha proba, vamos a probar se podemos escribir. Primeiro, o que imos intentar é
escritura pode ter dous significados distintos: modificar a información que hai no ficheiro ou engadir nova información ao ficheiro. É dicir, proba a escribir ten 16 octetos. É dicir, se representamos aquí esos octetos como estos cadradiños, octetos. Esa información que hai no ficheiro. O ficheiro contén esta información. Ben, pois a escritura pode significar, por unha banda, modificar algún destos octetos, cambiar o seu valor, ou modificar o contido de todos os octetos, significado 1, e outro significado podería ser engadir información adicional ao remate do ficheiro. Imos probar as dúas posibilidades. Ben, primeiro, para engadir información adicional podemos facer a seguinte proba: echo outra liña concatenado a proba a escribir, co cal imos a engadir outra liña co contido outra liña ao ficheiro proba a escribir. Como aquí, como usuario 2, non temos permisos de lectura, non podemos comprobar os resultados, pasamos á consola virtual número 1 e facemos un cat proba a escribir. Observamos que efectivamente funcionou. Temos permisos para escritura e hemos conseguido engadir información adicional sin modificar a que había antes o remate do ficheiro. A outra posibilidade que nos queda por explorar será modificar a información que xa existe. Voltamos á consola virtual número 2 como usuario 2 e agora facemos a proba echo modificar total e redireccionamos co símbolo de escritura, únicamente non concatenar, sino escritura, co local o único contido que vai a existir no ficheiro vai a ser esa liña con modificar total. Pasamos de novo á consola virtual número 1, estamos como usuario 1 que pode ler o ficheiro, executamos cat e agora observamos que modificamos todo o ficheiro, co cal tamén se pode modificar os octetos que xa existen. Eso sería todo o que temos que comprender sobre o permiso W. Rematado o 4, pasamos ao exemplo número 5. Neste exemplo 5 explicaremos o significado da combinación de permiso RW, lectura e escritura, que é pois o que a intuición indica, non ten nada especial. Podemos crear un novo ficheiro que se chame proba rw.txt, cambiamos os permisos para outros rw, agora pasamos á consola virtual número 2, observamos que efectivamente proba RW ten permiso de lectura e escritura, co cal o usuario, calquera outro usuario que non sea o propietario ou o grupo, ten permiso de lectura RW. Comprobamos que é así. Nano, editamos primeiro o ficheiro, efectivamente podemos ler o ficheiro, introducimos nova información no ficheiro, guardamos cambios, funciona correctamente, saímos. É dicir, que podemos perfectamente ler e escribir no ficheiro, non ten nada máis. Eso sería todo. Rematado o exemplo 5, pasamos agora a ver o exemplo número 6. Neste exemplo número 6 explicaremos o significado do permiso setUserID, representado moitas veces como
é dicir, set user ID, identificador. É dicir, activar o identificador do usuario. E que quere dicir isto? Ben, o que quere dicir isto é o seguinte. Estamos agora como usuario 1 no directorio de exemplos para esta serie de screencasts. Ben, cando outro usuario cando un usuario executa un determinado binario ou script, se executa baixo as súas credenciais, o identificador do usuario e o identificador de grupo. Por exemplo, cando un usuario executa este binario, mentre se executa coas credenciais do usuario e o grupo do usuario. Entón, este binario poderá facer con calquera obxecto do sistema de ficheiros todo aquilo que lle permitan os permisos dese usuario e ese grupo. Por exemplo, se agora o usuario 1 executa cat, vamos a ver, perdón, hai que ponerlo así para executar o cat que está en este directorio, cat.cat proba a escribir, pois cat, este comando cat se executa con o identificador de usuario 1 e identificador de grupo o grupo do usuario, o grupo principal ou o grupo que teña agora mesmo configurado, que é o usuario 1. Entón, cando cat intenta acceder ao ficheiro proba a escribir, o que fai o sistema é comprobar se o usuario 1 primeiro é o propietario do ficheiro e se o propietario aplica os permisos dese ficheiro. Como ten permiso de lectura e escritura, pois pode ler e escribir. Agora ben, se en vez de usuario 1 agora cat o executase o usuario 2, tería o identificador do usuario 2 e identificador de grupo usuario 2. Entón cat intentaría acceder a ese ficheiro, proba a escribir, e o sistema comprobaría si o UID é igual ao identificador de propietario, cosa que non é, comprobaría si o GID estaría na listaxe de membros do usuario 1, do grupo do obxecto, cosa que non, entón despois aplicaría os permisos, por decirlo así, por defecto, os permisos de outros. Como ten permiso únicamente de escritura, fallaría a operación de lectura. Ímolo comprobar. Pasamos á consola virtual 2, onde iniciamos sesión como usuario 2, e intentamos executar cat proba escribir. Efectivamente, permiso denegado. Ben, repetimos porque isto é así. Cando executamos cat execútase no contexto de seguridade do identificador do usuario que executa ese comando, que en este caso é o usuario 2, e do grupo do usuario que en ese momento sea o grupo efectivo, que en este caso é o usuario 2. O sistema, tan pronto cat intenta acceder a outro obxecto do sistema de ficheiros, comproba primeiro si o identificador de usuario coincide co de propietario, cosa que non é así. Entón, o sistema agora intenta comprobar si o identificador de grupo coincide co grupo do ficheiro, cosa que tampouco é así. Co cal agora utilizaría os permisos que ten por defecto ese obxecto, que é únicamente escritura, e fallaría porque a lectura, cat necesita ler o ficheiro, e fallaría porque únicamente ten permiso de lectura. Perdón, únicamente permiso de escritura. Agora ben, vamos a ver entonces en que significa neste contexto o permiso setUserID. E que pasaría se poidéramos executar este comando cat de algún xeito, aínda que o execute o usuario 2 como o usuario 1?
Entón, para ese caso concreto, o usuario podería visualizar calquera ficheiro que poda visualizar o usuario 1. Pois isto vai a ser precisamente o que permite o bit setUserID. Ímolo comprobar. Pasamos á consola virtual número 1 e agora executamos, imos conceder sobre cat o permiso para propietario setUserID. Comprobamos que aparece en fondo vermello para indicar, eso xa nos dá unha pista que pode ser un problema de seguridade. Efectivamente, o que faría o usuario ao facer isto é dar permiso de lectura para todos os ficheiros que lle pertenzan a ese usuario. Para todos os ficheiros que ese usuario 1 teña permiso de lectura, pois como este binario agora está setUdado, é dicir, ten activado o bit de setUserID, o que va a pasar é que cando outro usuario execute este binario, se ten permisos para executalo, pois, mentre se executa, se estaría executando baixo as credenciais do usuario 1. Ímolo comprobar. Pasamos á consola virtual número 2. Podemos observar que ese usuario 2 agora executa cat proba escribir, xa pode acceder ao ficheiro. Mentres que se executa o cat normal, que se atopa en /bin/cat, pois en ese caso non podería acceder. Permiso denegado. Por que isto? Ben, polo seguinte, cando o usuario executa ./cat, está executando este binario. Ben, este binario ten o bit de setUserID activo. Por lo tanto, o binario se executa baixo as credenciais de usuario 2 grupo usuario 2. Pero, tan pronto se executa, o sistema detecta que está activado o bit de setGroupID, entón as credenciales efectivas de execución dese binario, mentras esté executando, sería usuario 1 e grupo usuario 2. Así que tería todos os permisos de acceso ao sistema do usuario 1. É lógico, a conclusión lógica de todo isto é ter en conta que é un permiso moi potente e hai que ter cuidado de asignarlo. Por eso normalmente aparece en vermello o fondo de todo aquilo que este setUdado. Ben, de todos os xeitos, aínda que é un permiso moi peligroso, podemos observar que hai varios comandos do sistema que para poder funcionar necesitan estar setUdados. En concreto, por exemplo, cando o administrador, vamos a buscar o comando password que permite cambiar as contraseñas aos usuarios. Password. Ben, se atopa en /usr/bin/bin. Imos a ver os permisos que ten asignados. Podemos observar que efectivamente está con o bit de setUserID activado e pertence ao root. É dicir, que mentres calquera usuario execute este comando se estará executando con todos os privilexios do superusuario. Por eso, este binario ten que estar codificado, é dicir, o código fonte ten que estar moi comprobado para que non teña ningún problema de vulnerabilidades, porque calquera problema que teña podería ser explotado por un usuario normal para obter privilexios root ou superadministrador no sistema. Ben, esa sería a idea, o primeiro exemplo que temos para o uso de setUserID. Ben, pero agora vamos a ver outro exemplo. Pasamos de novo á consola virtual número 1. Este é o contido do directorio de exemplos. E que pasa cos scripts? Cando activamos o bit de setUserID sobre un script,
tamén funciona igual. Ben, imos a botar un vistazo ao script que temos aí de antes, que este é o contido, e imos engadir unha liña id, que como ben sabemos o que permite este comando é ver todos o contexto de seguridade do usuario que executa o comando. Guardamos o ficheiro, saímos. Por exemplo, cando o usuario 1 executa ese script, se o escribe ben, por certo, pois ben, si efectivamente o usuario non ten permiso de escritura, como é lóxico, perdón, de execución, imolle dar permiso de execución, user más execución script. Ben, agora sí que debería poder executar o script. Aí temos. Ben, podemos observar que cando o usuario executa o script, sae a primeira línea con este o script e despois o resultado de executar o comando ID, que indica cal é o identificador do usuario que executou o comando e indica cal é o identificador de grupo do usuario que executou o comando e despois a listaxe de grupos aos que pertence ese usuario. Usuario dun, xerentes, admisión tal. Ben, agora pasamos á consola virtual número 2 e como o script ten permiso de lectura e escritura para outros, tamén o poderás executar o usuario 2. Podemos observar que agora o script se executa baixo as credenciais do usuario 2. Ben, agora o que imos facer é voltar á consola virtual número 1 na consola virtual número 1 o que imos facer é conceder o permiso de set user ID sobre o script. Voltamos á consola virtual número 2. Agora vemos que o script ten activado o bit de set user ID. Por lo tanto, en principio, cando executemos como usuario 2 o script, se executará realmente o usuario 2 tería os privilexios do usuario 1. Imos a ver se iso é así. Ben, podemos observar que non, que eso non é así. O script se executa, parece como si o bit set user ID non tivera ningún efecto. Vale, eso é normal. Os scripts, aínda que teñan activado o bit de set user ID, nunca se executan a prol da seguridade como usuario, como non se aplica o de el set user ID. Ben, pero hai unha excepción, que é a seguinte. Agora o que imos facer é pasamos á consola virtual número 1 e imos copiar, buscamos onde está o shell, que se chama bash, e copiamos ese ficheiro a este directorio para poder utilizarlo como proba. Cambiamos os permisos do ficheiro do binario que acabamos de copiar e activamos o bit de set user ID. Ben, pasamos á consola virtual número 2 para estar como usuario 2. Podemos observar que agora temos o binario bash que permite executar un shell set dado. E vamos a facer unha proba. Primeiro, executamos o bash, co cal se executaría como
setlludado como usuario realmente como usuario 1, aínda que estamos como usuario 2, para executar o script. Ben, observamos que efectivamente se sigue executando como usuario 2. Por que? Ben, pois aquí entra en xogo outro parámetro, que é que en base hai un parámetro para conservar as credenciais do usuario en caso de que estén setlludadas. Por lo tanto, se executamos punto barra bas co parámetro p script sh, agora podemos observar algo especial que antes non estaba. E é que, aínda que o usuario e o grupo siguen sendo iguais, si prestamos atención aparece un novo elemento, o EUID, que quere decir Effective User ID, identificador do usuario. O que quere decir é que agora, con este novo parámetro, o script se está executando realmente como si fora o usuario 1, mentres que antes non. Por lo tanto, vemos que si temos el bitset user ID correctamente activado en bash e temos o parámetro que permita conservar esa información, o script se executa, respetará o bit de set user ID para o script. Imos ver que realmente é o bit de set user ID o que permite que o script se execute como usuario 1. Para isto, o que facemos é voltamos á consola virtual número 1 como usuario 1, eliminamos o bit de set user ID do script, voltamos á consola virtual número 2 como usuario 2, volvemos a executar o mesmo comando e agora podemos ver que o bit que xa non está activo do script non ten efecto a hora de executar o script, porque o script se sigue executando no contexto de seguridade do usuario 1, aínda que non ten activo o bit set user ID. Antes estaba activo, pero ahora non está. Así que o que realmente importa, si queremos executar un script como nas credenciais de outro usuario, aínda que eso non é unha boa idea, pois necesitamos que, por exemplo, o bash estea setlludado e pasarlle o parámetro -p para que conserve esas credenciais. Entón o script se executaría no contexto de seguridade do usuario propietario do script, non do contexto de seguridade do usuario que executa o script. Resumindo, un script, aínda que teña activo o bit de set user ID, é totalmente irrelevante. Non va a afectar, sempre se executará no contexto de seguridade do usuario que executa o script. Se queremos poder executar un script en outro contexto de seguridade, teríamos que, por exemplo, cambiar a seguridade do shell que executa o script, porque realmente o shell é o que se encarga de executar ese script, vai collendo línea a línea e executando, e entón sí que poderíamos executarlo en outro contexto de seguridade. Ben, todo isto pode parecer un pouco lío, pero xa para resumir, digamos que o bit set user ID o que permite sobre os binarios e non sobre os scripts é que cando un usuario executa un binario que está activado el bit set user ID, realmente ese binario se executaría baixo o contexto de seguridade, o identificador efectivo de seguridade sería o propietario do binario e non o identificador do usuario que executa o binario. Eso é todo sobre o bit set user ID. Rematado o exemplo 6, pasamos ao último exemplo, o exemplo 7, uso do SGID. Ben, estamos na consola virtual número 1 como usuario 1, no directorio exemplos 2, para explicar o significado do bit SGID, Set Group ID. Ben, a idea é exactamente a mesma que acabamos de ver no anterior exemplo para o Set User ID, pero agora aplicada ao grupo do obxecto.
Ben, para ver isto, o que imos facer é o seguinte. Activamos como usuario 1, damos o permiso de para o grupo de setGroupID, tanto para bus como para outro binario que temos aí, que é o cat. Ben, agora podemos facer o seguinte, que é, por exemplo, nos ficheiros podemos observar que proba RW, outros ten RW, lectura e escritura. Imos eliminar os permisos. Ningún permiso para outro sobre proba RW.txt. E pasamos agora á consola virtual número 2, onde inició sesión usuario 2, que se atopa no directorio exemplos 2, e podemos observar que se intenta ver o contido de probar RW.txt non ten permiso, se intenta modificarlo, pois tampouco tería permiso. Pero agora, si executamos .cat proba rw.txt, pode ver o contido. Ben, claramente aquí pode ver o contido porque os binarios que estamos utilizando están co bit setGroupID e setUserID. O que imos facer é eliminar os bits de setUserID para ver que efectivamente estos son os únicos que se están aplicando. Pasamos á consola virtual número 1. Eliminamos o bit para o usuario de setUserID e tamén para o grupo. Para cat. Ben, agora o estado das cousas é este. Temos que os binarios. Ben, obviamente equivoqueime no anterior. Pasamos de novo á consola virtual número 1 e revisamos, efectivamente, en vez de quitarlo, volví a confirmar. Bueno, pequeno despiste. Quitamos, agora sí, esperemos. Efectivamente. Podemos observar que agora aparece con fondo laranxa, o que quiere decir que está activado únicamente o setGroupID. Únicamente estaría aquí, e aquí xa non hai xa non está o setUserID. Ben, facemos de novo a proba, cat proba rw.txt, permiso denegado. Efectivamente. Pero agora, se executamos o cat que está co setGroupID activado, proba rw.txt, agora sí que temos permiso. Por qué? Ben, pois por a mesma razón que vimos antes. Cando executamos ./cat, estamos executando este cat. Este cat ten activo o setGroupID. Polo tanto, este cat inicialmente que se executa baixo as credenciais de userID igual a usuario 2 groupID usuario 2, o sistema, cando se executa, detecta que está activo o groupID e, polo tanto, pasa a executarse baixo as credenciais usuario 2 grupo usuario 1, que é o grupo que está aí. Ben, entón, cando cat intenta acceder ao ficheiro proba rw.txt, o sistema primeiro comproba si o identificador do usuario é igual que o identificador de propietario, cosa que non é así. Por lo tanto, pasa a comprobar si o identificador de grupo é igual ao grupo do ficheiro. E como é igual, aplica estes permisos. E, por lo tanto, ten permiso de lectura e escritura. Aínda que é usuario 2,
o que está accediendo a ese ficheiro. Esa sería a idea. Ben, eso sería todo a explicar sobre o bit de setGroupID. Como vemos, ten un significado análogo ao que tiña para o de setUserID, pero aplicado ao grupo. Poderíamos facer un exemplo co script para ver como aparece a execución. Ben, pois para isto que facemos é executar /bash espacio -p o script e podemos observar unhas cantas cousas interesantes. En concreto, podemos observar que agora, cando executamos ./bash, execútase este que está setGroupIdado. Entón, inicialmente se executa coas credenciais userid usuario 2, group id usuario 2, o sistema detecta que está activo el bit setGroupID e polo tanto o sistema o pasa ao contexto de seguridade usuario 2 group id usuario 1, que é o grupo do obxecto. Entón agora, como estamos executando o script, podemos observar que cando se executa o comando id aparece que o grupo efectivo do usuario é isto quer decir effective, é dicir, a efectos prácticos, que grupo se utiliza para o control de acceso? Pois precisamente usuario 1, que é o grupo que temos aquí. Así que vemos que a idea é análoga ao que pasaba co setUserID, pero aplicado ao grupo. Eso sería todo. Ben, unha vez visto o exemplo 7, facemos unha observación final análoga ao screencast anterior, no que comentábamos que os permisos non son acumulativos, non con N maiúscula, que é a idea de que se un usuario propietario dun obxecto ten os permisos do propietario, pero non os permisos de grupo, igual do obxecto. É dicir, que calquera usuario que sea propietario dun obxecto tería únicamente os permisos asignados para o propietario, pero non se lle sumarían a esos permisos o permiso que teña o grupo, se pertence a él ou outros. É dicir, como un exemplo, se temos os seguintes permisos para un obxecto, é dicir, o propietario ten lectura, o grupo ten escritura e outros X, e o propietario intenta acceder a ese obxecto, os permisos que terá o propietario sobre ese obxecto sería únicamente o de lectura. Non tería unha acumulación de estes máis estes, por exemplo, RWX, porque os permisos non son acumulativos. Esa idea. Eso é todo. Moitas grazas pola túa atención.